Bueno, boas noites a todos e todas. Antes de comenzar este pleno, se lle parece, tal como temos falado a través dos portavoces, de guardar un minuto de silencio polo que foi o atentado da ponte de Westminster, onde, entre outros, pois tamén perdeu a vida unha galega como símbolo, en todo caso, pois de condolencia con todos eles, con seus familiares, e unha vez máis, pois, posicionando a este pleno en contra de calquer tipo de violencia, ¿no? Que ao final pois, o único que consiguen é dor para as familias, división, desigualdade entre moita xente polas apriorismos que se crean ao enxuiciar o que somos autónomos. Así que, se lle parece, guardamos un minuto de silencio. Muchas gracias. Entonces, si ahora comenzamos o que é este pleno ordinario do 27 de marzo. O primer punto é a aprobación se procede da acta do pleno extraordinario urxente do 20 de febreiro. Se non hai nada que suxerir ou engadir ou reprobar, pois dámoslo aprobado por asentimento. Sí. Boas noites, moitas gracias, señor alcalde. Quería aproveitar o primeiro punto para darlle a benvida ao agente 006 e que nos dé tanta satisfacción como nos do 007. Sí, buenas noches a todos. Yo quisiera aprovechar este momento también para pedir disculpas públicamente a Marga, ya que en el último pleno que tuvimos, por un pequeño problema mío, no vi una moción de urgencia que existía y quisiera que conste el acta de que sí existía y le pido disculpas a Marga. Gracias. Pues, así será tenido en cuenta. Entonces pasamos ao segundo punto, que é a aprobación se procede da acta do pleno ordinario, en este caso do 23 de febreiro, tamén as consideracións, se non hai nada que decir, dámoslo aprobado por asentimento. O tercer punto é a aprobación se procede do equipamento público, a parcela 6, que está no suelo urbanizable 4, denominado Fontán Arousa, e a adopción dos acordos que proceden. Como ben saben, ese é un lugar donde no seu momento xa se solicitou a licenza para o que é a futura comisaría. Nestes momentos está xa, digamos, o proxecto de ejecución feito, entonces, digamos, o que é adecuar, por non ter ningún tipo de problemas, adecuar a realidade do que ali se vai a facer a norma, posto que estaba como zona de equipamiento comunitario, o cual ven a decir que son pois destinados a uso básicamente educativo, sanitario, e o que se propón é pasalo a público administrativo, co cual evidentemente temas como os servicios públicos, seguridade, bombeiros, pois encaixan
no que é esa calificación do plan. E, por lo tanto, digamos, para que pueda continuar o trámite, non ter futuros atrancos que se puderan dar, tanto no proxecto de ejecución como no que é a licencia de fin de obra ou actividade, pois é polo que se propón ese cambio. Se algún grupo desea intervir, señora García Ponce. Moitas gracias, señor alcalde. O PDR vai a votar a favor, se votou nese momento. É único dicir que a ver se desta vez efectivamente vemos feita real que se vai a facer o edificio que vai apoiar a comisaría de policía. E ao mesmo tempo, pois casi pediu o alcalde que se en ese momento está todavía o alcalde, se pode, agora que van a ter un local adecuado, pois aumentar o número de efectivos para a comisaría de Ribeira. Muchas gracias, señor Chouza. Gracias. Vamos a ver, el informe del arquitecto municipal de fecha 28 del 7 del 2009 ya advertía de este problema y que se podía subsanar catalogándolo como dicha finca como administrativo social. La licencia que se presentó también era de fecha 27 del 8 del 2009. Nuestro grupo municipal no entiende cómo hasta esta fecha no se ha advertido de ese error y no se ha subsanado, por supuesto. Nuestro grupo municipal también va a votar a favor, pero solicitamos que en esta moción se incluya un párrafo donde quede reflejado que el uso de este terreno sea exclusivamente para la construcción de la comisaría. También no está. También aprovechamos, pero no está debidamente puesto. También aprovechamos para solicitar al señor alcalde que efectúe las gestiones que estime pertinentes para que dicha obra se comience lo antes posible y así la nueva comisaría de policía sea una realidad y no tengamos que esperar otros 8 años para como ha ocurrido hasta ahora. Gracias. Vamos a ver, señor Vila, está en palabra. Moitas gracias. O noso grupo tamén vai votar a favor da modificación do uso adscrito a un equipamento público, pero quería deixar constancia de que existen uns erros na proposta de alcaldía en o informe técnico no que se refire á superficie do terreno de equipamento. Tamén na superficie da parcela. Rogamos que se rectifique. Gracias. Vamos a ver. Evidentemente, na miña proposta non se fala de metros, se fala precisamente do terreno comprendido como público, en este caso, público administrativo, que era o terreno que estaba como zona de equipamiento. Entonces non influye. De todas formas, se que dirá aos técnicos que revisen a aprobación plenaria, non influye, evidentemente, os metros que ali anda. Con respecto ao que decía o señor Chouza, vamos a ver, cando se advirte, evidentemente, aquí non estábamos no ano 2009, cando se advirte é no momento que presentan un novo documento, que é o documento de, en este caso, de proxecto de ejecución. Ao revisalo, pois xa o advirte o arquitecto, pero evidentemente obliga tamén a mirar os antecedentes e xa estaba advertido. Por lo tanto, o que se trata é de adecualo e evitar eses problemas que en su momento xa foron requeridos de facerse e que, como digo, non se fixo. Por outra parte, decir que poñer estritamente o que vostede di, eu creo que é un erro. Eu vou explicar por qué. Unha cousa é o que ali se pode facer e outra que, evidentemente, nós temos un convenio e unha cesión ao que é, en este caso, ao Ministerio de Interior, que, se non o destina a comisaría, evidentemente non ten valor. Pero imagínense que ahora deciden non facela a comisaría ou, pois, queren facer unha cousa diferente. Lóxicamente, o Concello recupera ese terreno, pero permite que xa teñamos o uso non só do equipamento dotacional, sino tamén un novo uso que sería ese. Pero a parcela en este momento está destinada única e exclusivamente para a comisaría. Se non fora, estarían incumplindo a cesión que este Concello lle dou e que prorroga cada ano e non tería valor. Por lo tanto, non fai falta, pero a súa observación é correcta en todo caso. Se lle parece, entonces pasamos a votar. Votos a favor desta proposta da alcaldía. Unanimidade, gracias. E pasamos ao siguiente. Como ben sabe, pois o primer ben de interés cultural, digamos, no que
se propón un enclave natural é a illa de Sálvora. Está a exposición pública, lógicamente no plazo no que se poda opinar, e unha vez que vimos o contido de o que é a declaración, parece que é interesante pois que así sea, pero a veces sempre queremos deixar claro que evidentemente o interés cultural está dentro da isla, está dentro do que ali pois hai como infraestructuras, pero que eso non pode influir na actividade pesqueira e marisqueira, que, por lo tanto, o que solicitamos é que quede garantido, que o que xa é así, polo menos que teña o refrendo deste pleno a hora de transmitirlo en esta fase de exposición pública. Se algún grupo desea intervir, pois entonces pasamos directamente á votación. Voto a favor desta proposta, tamén unanimidade, pois gracias aos presentes. O terceiro, o quinto punto, ten que ver ca incorporación do Concello ao padroado do Museo do Pobo Galego, que, como ben saben, pois está integrado por institucións de todo tipo que aglutinan e traballan a prol da cultura galega. Sempre parece axeitado que un concello como o noso poda aderirse de forma expresa a este padroato, que ademais non ten un coste económico nin reseñable. Creo que ten as portas abertas para este concello, onde temos feito incluso artistas locales, como foi o caso de Gonzalo Sarasquete, algún tipo de exposición, onde hai salas tan importantes como a dedicada á nosa embarcación marsenlleira, que é a Dorna, e, polo tanto, nos parecía importante que o Concello de Ribeira figurara en ese padrón. Se algún grupo desea intervir, sí, ten unha... Nós, realmente, vamos a votar a favor, nos parece unha idea excelente, e neste sentido, nós, sempre como vamos a promover a cultura, estamos promovendo a cultura, pois congratulámonos de que o Concello se adira a este padroado. Ben, por certo que teño por cumplir todavía unha das súas propostas, non se preocupe, recorde porque a cabeza de alcalde xa non retén tanto as promesas como antes, pero sí, así de claro, porque sabe que o falamos na xunta de portavoces e ainda non le veía a cabo por erro deste alcalde, que se digo directamente, que recordo. Somos da mesma fiesta. Pero parece que está mellor que se va ao camino. Bueno, que pasa usted que ainda ten uns poucos anos menos. Pois, entón, se lle parece, pasamos tamén a votación. Votos a favor da incorporación do Concello no Museo do Pobo Galego. Pois, gracias, por unanimidade. O seguinte punto, pois, tamén ten que ver con unha incorporación. En este caso, a Fundación Galega contra o Narcotráfico, que saben que durante moitos anos pois ten un contacto directo tanto na prevención con o Concello e con asociacións como Renacer, que ten unha amplia pois loita contra todo o que supón os bienes ou beneficios que en algún momento sacaron os narcotraficantes, que teñen campañas tan importante como a de panos brancos. En este ano tamén volveremos a ter algunha actividade cos colexios do municipio, e normalmente, pois, en este caso, ao ser unha fundación, pois evitamos os trámites que temos normalmente de metelo como unha subvención nominativa e todo ese tipo de xustificacións, e ao ser pois patronos en este caso, pois ca aportación do Concello, que se non me equivoco eran 2.500 euros, pois evitaríamos moitos trámites burocráticos e a vontade do Concello pois quedaría reflejada en esa incorporación. Entonces, se algún grupo tamén desexa intervir, pois non sendo así, pasamos tamén á votación. Votos a favor desta incorporación. Pois unanimidade, gracias aos presentes. O seguinte punto é o inicio do expediente de declaración de ben e interés cultural da antigua Rectoral de Artes e a adopción dos acordos que procedan. Bueno,
Como ben saben, a Rectoral de Artes en seu momento foi dedicada a un establecemento de turismo rural, actualmente é unha residencia para maiores, pero a verdade hai que decir pois, que en aquel momento solo a vontade dos propietarios evitou que puderan facer unha desfeita, porque este ben non estaba, digamos, recollido dentro de o que son as pezas a conservar ou as fachadas tamén a conservar dentro deste concello. Por lo tanto, en aquel momento hubieran podido tiralo sin infringir ningún tipo de normativa. Bueno, sabíamos desde ese principio que esa non era a idea, sino conservar todo o valor que tiña desa fachada. Ese sigue sendo a intención do seu propietario, que nos remiteu pois un escrito de este edificio postgótico de mediados do século XV, pois para que sea incluído cos trámites oportunos pois dentro do que é esa declaración que o que vai a facer é unha protección especial do que é a parte antigua dese edificio. Por lo tanto, bueno, vai a quedar tamén sometido calquer licencia que ali faga en ese edificio ao que é o informe de patrimonio. Entonces, os grupos que deseen intervir, sí, señora García Costa. Moitas gracias, señor alcalde. Da súa exposición, nós estamos de acordo. Estamos de acordo con que se preserve pois a fachada cando o propietario quere, porque non quixera, pois, ao mellor, cando se fixo o pesón, pois, escapouse algo que debíamos de ter en conta. Só me queda unha dúda, señor alcalde, que a mí me gustaría que se aclarase. No momento que se declare de interés cultural, queda exenta de pagar o IBI? É algo que me interesaría saber, como conselleira e como ciudadano. Non vai de momento influir para nada no voto, pero creo que é algo que debemos de saber entre todos os planos. Pois non sei exactamente, dependerá da nosa ordenanza, pero casi diría que sí. Non sei se ven na regulación. Sí, sí, me confirma que sí, eu xa imaginaba que E o resto do edificio non. Eu entendo que é a parte, non sei, habría que ver. Xa sei que son quisquillosas, pero... Non, pero vamos a ver, son inmuebles. Eu non conozco como está, digamos, a documentación dese inmueble. Se é unha, dúas propiedades, porque se é unha, evidentemente, é posible que non pague todo. É posible. Casi diría que sí. Queda xente todo... Entendo que sí, que si é unha sola propiedade así, pero eu desconozco neste caso como está a documentación de eso, pero si está, entendo, como un solo inmueble, entendo que entonces sí que lle rixa os beneficios da incorporación do tipo. O que si lle podo informar é unha vez que se consulten os datos no catastro se está un solo inmueble. Eso sí, yo podo confirmar, pero como digo usted, ¿algún grupo máis que desee intervir? Pois entonces pasamos directamente a votación sobre a incorporación ou non do que é a Rectoral de Artes dentro dos bens de interese cultural. Votos a favor? En contra? Abstencións? Queda... Sí, son 6 abstencións, non hai ningún voto en contra, e son 15 os votos a favor. O seguinte punto é a aprobación da adhesión dun convenio de colaboración entre a Xunta de Galicia e a Federación Galega de Municipios para a implantación da historia social única electrónica nas entidades locais da Comunidade Autónoma de Galicia. Xa hai máis de 70 concellos adheridos, parece que pois unha incorporación que vai a dar moitos beneficios ás profesionales que temos en asuntos sociales, e, polo tanto, bueno, pois parece que esa adhesión é convinte ao estar falando, neste caso, de poder acceder a eses datos que nestes momentos non temos ou que están dispersos. Por lo tanto, eso é o que se propón, que se hai algún grupo que desee intervir. Bueno, nos vamos a votar a favor porque nos parece interesante que, unha vez por todas, se fagan as cousas ben e se centralicen e, sobre todo, que se detecten cales son
persoas necesitadas e as persoas que necesiten deste tipo de acción social. E o que tamén veríamos é que isto fose acompañado realmente de prestarlle ás persoas os servicios que precisen e dotar de prestacións, dotar as prestacións de orzamentos precisos tamén, que non quede solamente na registros, senón que dotalos de orzamentos. E non se di nada. Non se di, pero se di no convento. Sí, claro, debe ser un convento, ao final... Nas partes que nós temos que asumir. Entonces, sí, y pasamos directamente á votación, votos a favor da aprobación a adhesión a este convenio, pois tamén unanimidade, e ahora pasamos xa ás proposicións. A primeira do BNG, presentada polo señor Pérez Barral, en relación a demandar un sistema de concierto porque financiar os servicios públicos en Galicia. Bueno, eu só mirando, eu non sei se non lle vai levar moito, supoño que tendrá suficientes de resumo. En todo caso, ten a palabra e fale o que considere. Ben, moitas grazas. Pois ben, como se detalla aquí neste enunciado, a proposta é a de creación dun concerto económico para Galiza, xa que o actual sistema de financiamento autonómico, o vixente desde 2009, amosou a súa ineficacia para atender os servizos públicos básicos durante a crise. A conferencia de presidentes que tivo lugar en 2017 únicamente acordou iniciar os traballos para a súa revisión, xa que desde 2014 estaba prorrogado por decisión unilateral do Goberno Central. As conclusións deste cónclave deixen entrever que o Goberno Central e os gobernos das comunidades autónomas presentes non teñen interese en facer ningún tipo de revisión para aumentar o poder de financiamento, por exemplo, das nacionalidades históricas, neste caso, Galiza, Euskadi e Cataluña. Desde o BNG creemos necesario mudar o sistema actual e o modelo de financiamento onde Galiza recibe o que se acorda desde Madrid sen capacidade para exercermos unha política fiscal propia. En Galiza temos políticas sociais fundamentais, isto quere dicir sanidade, educación e servizos públicos como a dependencia e o benestar. Nestes momentos, en virtude da descentralización competencial que é titular dos servizos básicos, como acabo de dicir, a Xunta de Galiza, segundo os criterios do propio Partido Popular, cifra en 7 de cada 10 euros o porcentaxe de fondos do orzamento da Xunta destinado a estas políticas sociais. E non obstante, a pesar de exercer as competencias nos servizos públicos básicos e do gasto social, non ten capacidade para responsabilizarse do ingreso de servizos. Así, no que atinxe aos ingresos, case 2 de cada 3 euros do orzamento da Xunta de Galiza dependen directamente do sistema de financiamento común. Isto é dicir, dependen directamente das decisións que se tomen desde Madrid. Dunha banda, pola capacidade a hora de fixar mecanismos para o reparto, non temos a legislación suficiente como para dotar nos decidir onde se invisten os cartos, pero que sí ten a chave o Goberno Central de Madrid. Nós, desde o Bloque Nacionalista Galego, propoñemos un concerto económico porque de optar por el sería a Xunta de Galiza como competencia, como administración responsable de cada un dos servizos públicos básicos que han decidise o diñeiro destinado a estes e a responsabilidade de decidir sobre os impostos. Isto supería que as persoas obrigadas pola imposición fiscal poden identificar con maior clareza o custo e beneficio do gasto público. Ademais, hai estudos que corroboran que canto máis achegado é o sistema impositivo a comunidade ou ao país, pois máis axustados están os impostos e máis poder de recaudación existe. Por lo tanto, poderíase reducir tamén a fraude fiscal. Por que propoñemos desde o Bloque Nacionalista Galego un sistema de concerto económico? Pois porque consideramos que sería máis transparente e máis racional desde o punto de vista económico que o actual, que está centralizado en Madrid e decidese todo en función das políticas do goberno que haxa nese momento. Ademais, remataríamos coa denominada solidariedade interterritorial que nunca tuvo unha demostración empírica no noso país, non?
Nós preguntámonos onde fica a solidariedade territorial cando temos as pensións ou os soldos máis baixos do Estado. Ou, por exemplo, como cando pagamos as peaxes e combustibles, por poñer 2 exemplos, máis caros de todo o Estado. Onde está esa solidariedade estatal? Tamén nos preguntamos se é solidario que os concellos galegos reciban 50 euros menos de media por habitante que os concellos españois. Se facemos contas, desde 2004, os concellos galegos perderon 1.512 millóns de euros. Por lo tanto, non vemos onde está esa solidariedade. 1.512 millóns de euros que ben poderían servir para financiar, pois, como ben dixen antes, servizos públicos básicos, para dotar de máis persoal os concellos máis pequenos ou para mellorar o sistema de financiamento local e autonómico. Cabe lembrar que o presidente da Xunta de Galiza, Alberto Núñez Feijóo, cando estivo en Cataluña, pois si defende o concerto económico, e cito textualmente: no es fácil explicar que a Cataluña no se le dé un concierto económico cuando lo tienen los vascos y los navarros. Yo estoy de acuerdo. Iso casa coa contradición de que cando Núñez Feijóo viaxa fora de Galiza, si defende o concerto económico, pero cando está no país, pois non o defende e vota en contra dun sistema de financiamento que melloraría non só os cartos que tería a Xunta de Galiza, senón que redundaría no benestar dos galegos e das galegas. Dicir que o Estado español fai caixa con Galiza, pois os galegos e as galegas estamos a contribuir con máis diñeiro en impostos ao Estado español do que logo o goberno central transfire para o noso propio financiamento. Se nos remitimos ás liquidacións tributarias e a recadación de impostos en Galiza asignados ao sistema de financiamento cos últimos datos disponíveis, o Estado corresponderíase un 9.188 millóns de euros que investiu en Galiza, fronte aos 11.131 millóns de euros que recadou. Por lo tanto, vemos como existen unha bastante diferenza en millóns de euros que o Estado deixa de investir no noso país. Tamén é un sistema de financiamento perverso, non só prexudica aos concellos, non só prexudica a Xunta de Galiza e non só prexudica aos galegos e galegas. É un sistema de financiamento perverso, xa que Galiza, todos os galegos e galegas pagamos o 100% do IRPF, pagamos o 100% do IBI, pagamos o 100% dos impostos especiais, pero logo o Estado só transfire o 50% do IRPF, o 50% do IBI ou o 58% dos impostos especiais. E a isto, aínda por riba, lle chaman a capacidade fiscal de Galiza. Non nos contan o que nos resta, o que nos deixa de investir en Galiza. E, polo tanto, existe unha débeda, unha suposta débeda de financiamento que ven creada polo propio sistema perverso do Estado español na hora de repartir os fondos que a impostos recada e logo inviste. Tamén hai que lembrar que o imposto de sociedades non entra dentro deste sistema de financiamento, pero si as empresas recadan, o sea, teñen que pagar ese imposto. Ademais, no ámbito municipal, quero volver a lembrar como os concellos galegos estamos sendo discriminados a hora de recibir fondos por parte do Estado español. É unha cidade como Zaragoza, por exemplo, con bastantes menos habitantes que as 7 grandes cidades de Galiza, pois reciben moitísimos máis fondos que as 7 grandes cidades xuntas. Por lo tanto, volvo a preguntar onde fica a solidariedade e o sistema de financiamento se é o axeitado. Non vou entrar en moitos máis pormenores, porque considero que está suficientemente detallado na proposta, e máis nos argumentos que acabo de citar, por iso paso a ler o acordo, que sería instar ao goberno galego a defender un novo financiamento para Galiza, baseado no concerto económico, na atribución a Galiza plena da capacidade normativa e responsabilidade fiscal sobre todos os impostos soportados en Galiza, para asegurar a consecución efectiva do principio de progresividade fiscal no sistema impositivo. Demandar, con base no modelo de concerto económico, a territorialización completa dos tributos do sistema fiscal soportados en Galiza con capacidade
normativa plena para adaptar as necesidades de Galiza e para dotar ao goberno galego de autogoberno fiscal. C. Impulsar a creación dunha axencia tributaria galega que terá capacidade para a organización e o exercicio de todas as funcións propias da xestión tributaria, exención, recadación, revisión, sanción e inspección, como única administración responsable de todos os tributos soportados en Galiza. Esta axencia será encargada de levar a termo a transferencia de recursos necesarios de Galiza ao Estado en concepto dos custos das competencias e dos servizos comuns prestados que afecten a Galiza, que será fixada con carácter plurianual e revisável en función dos criterios e parámetros obxectivos. A transferencia aos concellos con base nun modelo propio de financiamento local dos recursos necesarios para atenderen as súas competencias e servizos locais con criterios propios que permitan unha adaptación ás características do territorio e da organización local galega. E, por último, promover a creación dun mecanismo de redistribución interterritorial vinculado á renda relativa que sirva de elemento verdadeiro para a reducción das actuais diferenzas dos niveis de servizos e infraestructuras e que contribúa a unha verdadeira converxencia nos niveis de renda entre os diversos territorios do Estado. E, finalmente, trasladar este acordo que saia desta corporación ao presidente do Parlamento de Galiza, ao goberno galego e as persoas portavoces dos grupos parlamentarios. Mais nada, gracias. Gracias. A esta proposición hai unha emenda presentada polo Grupo Popular, conocimiento para que todos os grupos na súa intervención teñan conocimiento da mesma, tamén se podan posicionar se o consideran oportuno. Instar ao Goberno do Estado e á Xunta de Galicia a que o financiamento das comunidades autónomas e outros entes territoriales non se faga en detrimento das legítimas demandas que a este respecto teñen os concellos a hora de poder cumplir coas súas competencias. Entonces, dado o conocimiento da emenda, teñen os grupos a posibilidade de falar, señora García Ponce. Moitas gracias, señor alcalde. Bueno, a mí sempre me toca de facer aquí de quisquillosa. A verdade é que, compañeiro Luís, intentar que unha moción como esta debatamos en un punto do pleno me parece, eso sí que me parece unha burla, sobre todo pois que somos vellos, que ao mellor somos máis cortos e necesitamos máis tempo. Eu creo que unha moción deste tipo, se queredes realmente que se debata e que teñamos unha postura clara para nós e cos veciños que están en Ribeira, que son os que me preocupan a mí, un pleno monográfico faría falta, señor alcalde, ben. Por exemplo, é moi bonito dicir, as pensións aquí son as que máis baixas de todo o territorio español, dependerá de cales, porque desde logo que cotiza ten unha base cotizable, cobra igual aquí que en Madrid, porque a lei é a mesma, e iso comprobado. O que non somos capaces de decir aquí é que a colectivos de ciudadanos que viven de un traballo que por mellor non está tan considerado, non somos capaces de conseguir que lle suban as cotizacións, os días de cotizacións e as bases de cotización para que podan cobrar unha pensión digna. Iso hai que dicilo tamén, porque todo é moi bonito e que estamos sentados, pero cando temos que salir á calle e dicir, cuidado, que o que está pasando as persoas en edade de xubilarse, pois non vades a cobrar o que pensades. Segundo, a ver, eu desde logo estou disposta a debatir o que queirades polo pacto local. Me parece que realmente esa é a deuda que ten a democracia con todos os concellos. Que dependemos moito de decisións alleas ás políticas, por chamarlle de alguma forma, de solidaridade, de educación, de ocio, de cultura e de atención aos veciños que toma unha corporación ou un equipo de goberno. Aí estou de acordo. Creo que aí temos moito que facer e exixirlle ao goberno central, a Xunta, ou os que están legislando, que teñan en conta que os concellos están facendo unha labor que lles quita moitas castañas de lume, sustituindo o que tiña que facer ao mellor outra administración. Das axudas que a veces hai que colaborar con distintas ONGs porque non teñen fondos suficientes e están facendo unha labor que sustituye a administración que sería encargada de que iso non é. Despois, quizás por eso, porque son bella, porque viven outras etapas, porque me gusta, porque non son nacionalista, eu repito cantidad, eu creo na equidade e na solidaridade. E como creo na equidade e na solidaridade, me é moi difícil entender ou apoiar esta moción que vos traedes aquí. É certo que os gallegos pagamos impostos, pero tamén é certo que recibimos moito, porque o que non poste aquí, Luís,
é cantos gallegos hai en edad de pagar, cantos gallegos hai que xa non son capaces de cotizar, cales son os gastos de Galicia en sanidade, cales son os gastos de Galicia, perdón, en educación e ciencia, en atención ao dependiente, a esas persoas maiores, etcétera, etcétera. Canto recauda a comunidade autónoma? Canto nos ven de fora para axudar a paliar estes gastos? Iso é algo que temos que decir aos veciños. Eu non quero concierto vasco para Galicia. Baixo ningún concepto. Estou segura que o día siguiente salimos a calle a pedir. Teño que reconocer que a sanidade, a mellor, non é a mesma de fai anos, pero que hai unha enfermedade grave, é comprobado, a sanidade dá unha resposta. Se a financiamos solamente co que se recauda en Galicia, non sei se sería capaz de facerlle frente. Se queres dicir que parece mal que haxa xente ou colectivos que están investigando e que teñamos que recurrir á solidaridade da xente para axudarles a investigar, de acordo. A administración debíase de encargar financiar todos estes investigacións porque ao final responden a respostas ou a necesidades dos ciudadanos. Hasta aí estamos de acordo. Ora, cambiar o financiamento e dicir que sea parecido a outras comunidades autónomas, como non haxe o principio de equidade, non vou usar a palabra solidaridade porque non estás de acordo, e creo que Galicia, que a población envellecida que hai, que a falta de industrias, porque se nos quitan IDTs e dúas máis, pois non sei se seríamos capaces siquiera de manter o pouco que temos, digo así claramente. Por tanto, eu estou disposto a debatir un pacto local, estou disposto a exigir donde haga falta e apoiar de que se teña en conta a financiación dos concellos e que sean os concellos realmente os que teñan un papel moi activo en esa financiación porque coñecen moito máis que as administraciones en xeral as necesidades reales dos seus veciños, da xente que vive neles. Hasta aí estou de acordo. Ora, ao cambiar o gasto, eu creo que non, porque de momento, perdendo ganamos. E ao mellor, querendo ganar moito, perdemos máis. Outro día salía unha entrevista dun, non sei se era un inglés, un escocés, non me acordo, e decían, nós estamos moi enfadados, porque a maior parte dos fondos europeos que nós pagamos vai para facer boas carreteras en Galicia e en España, e nós temos moi malas carreteras. Iso é equidade e a solidaridade. Un goberno que rige un país con moitas comunidades autónomas e outras que non son comunidades autónomas, todos os ingresos tenos que recuperar ele. E ele ten que distribuir con solidaridade e equidade. Os máis pobres hai que darle máis. E os máis ricos teñen que aprender que teñen que axudar os máis pobres. Por que? Porque eles son máis ricos porque en un momento determinado se lle deron máis facilidades que os outros. Por tanto, ahora lles toca revertir eso que teñen máis que nós, nos que teñen menos. Por tanto, eu estes puntos nos vou aprobar e podo aceptar unha transaccional ou unha emenda sobre o pacto local. Nada máis. Gracias, señor García. Paso, señor Sousa. Entendemos que para el BNG abrir este debate es una cuestión de banderas y fronteras, en ningún caso económico. Ya que si supieran algo de números, sabrían que con un concierto como el que quieren hacer, similar al vasco, perderíamos en financiación autonómica alrededor de unos 900 millones de euros. Mal negocio para los gallegos. También entiendo que se les escapa la parte de tratar de manera igualitaria los servicios públicos, para que en este país no existan ciudadanos de primera ni de segunda, dependiendo de dónde vivan. Por si se les escapan las cifras, Galicia ingresó más de 3.000 millones más de lo que aportó a las arcas del Estado. En resumen, las rentas de los ciudadanos gallegos serían del 85 puntos sobre 100. Aumentan gracias a la financiación hasta 91,65. ¿Nos quieren más pobres por una cuestión del malentendido orgullo gallego del que alardean? Porque ser gallego no es patrimonio del BNG, aunque vista esta moción, igual sí se abanderan en empobrecernos. Ante lo anteriormente expuesto, vamos a, obviamente, votar en contra de la moción. Y en cuanto a la enmienda, si me permite el señor alcalde, en cuanto a la enmienda que plantea el grupo del PP, da la sensación de que no confían demasiado en el trabajo y en las decisiones que sus compañeros de gobierno en el Estado, y en la Junta. Desde Ciudadanos queremos pensar que tanto la Junta como el Estado estudiarán la mejor financiación para los ayuntamientos. En esta enmienda no dice nada, es un brindis al sol, porque si no, ¿para qué está la FEN? Está para defender a los ayuntamientos, creemos. Ciudadanos siempre estará a favor de todo lo que sea bueno para el ayuntamiento, pero entendemos, y volvemos a insistir, que los plenos de los ayuntamientos no
no son los espacios adecuados para defender este sistema de financiación. Miren, yo también quiero la paz mundial, por ejemplo, y por eso no traigo este tema al debate al pleno. A ver, si ahora en cada ayuntamiento debatimos sobre los temas nacionales y autonómicos, ¿quién se ocupa de los temas locales? Centrémonos en lo que nos tenemos que centrar y dejemos que nuestros compañeros que están en Madrid y en Santiago hagan esa labor. No obstante, y para que no se nos pueda achacar de que estamos en contra de una financiación justa, votaremos a favor de la declaración. Gracias, señor Chouza. Señor García. Sí. Gracias, señor alcalde. Boas noites a todos. Vamos a ver, señor Barral, trae usted aquí unha cuestión moi importante, moi interesante, que é a financiación das comunidades autónomas que non teñen concerto, como o País Vasco ou como a Navarra, que están reconocidas na Constitución. Comunidade autónoma, que é a Comunidade Canaria, que ten un régimen fiscal especial por a súa singularidade das islas tan alejadas da península. Nós estamos a favor de que unha comunidade autónoma como histórica como é Galicia teña un mellor financiamento para atender as necesidades que ten en educación, en dependencia, en sanidade. Ora ben, como usted, señor Barral, supoño que non ignora, o grupo no Congreso Socialista solicitou unha ponencia para a reforma da Constitución. Desde o Grupo Municipal Socialista de Ribeira pensamos que ese é o lugar adecuado para abordar esas reformas, que entre outras sería o título 8º, que contempla tamén a financiación das distintas comunidades autónomas. Por lo tanto, nós creemos que neste momento non só Galicia, sino moitas comunidades están mal financiadas. É verdad que estamos pasando un momento de crisis, pero as necesidades dos ciudadanos siguen sendo as mismas. Por lo tanto, as institucións temos a obriga de intentar atenderlas o mellor posible. Vamos a ver. Ahora ben, o artículo 149 da Constitución define como competencias exclusivas do Estado, entre outras, as seguintes: a Hacienda General e a deuda do Estado, a legislación básica e régimen económico da Seguridade Social. Supoño, señor Barral, que non querrá usted que Galicia teña a competencia da Seguridade Social como solicitou no seu momento o País Vasco. A recaudación de todos os impuestos, como di aquí, dado que, como ben apuntou Rosa, non seríamos económicamente suficientes para atender a nosa población. Como conseguir, pois, que nestes momentos a mellor financiación para a nosa comunidade? Pois a mí se me ocurre que sería instar ao señor Feijóo a que de unha vez por todas lle exixa ao señor Rajoy e ao señor Ventura a financiación que nos merecemos os galegos e galegas como comunidade histórica como somos. E quixera apuntar tamén un estudio que saleu recientemente, quero dicir, cando digo recientemente, fai 6 ou 8 meses, sobre as distinto porcentaje de financiación que tiñan que ter as distintas institucións. E chegaron a un acordo que foi o seguinte, que o 50% que se recauda en todo o Estado debía manejalo o Estado central. Debía ser para as autonomías e o outro 25% para os concellos. Dado que os concellos están pasando verdadeiras penurias neste momento para atender suficientemente aos seus ciudadanos en todo o que nos reclamas. E aquí que agora neste momento estamos na preparación co borrador dos presupuestos para este ano, todos os grupos sabemos, e o señor alcalde en primer lugar, as dificultades que temos para poder atender todas as obras e todos os que nos solicitan os ciudadanos. Por lo tanto, había que reclamarlle a FEN, a Federación de Municipios e Provincias, que de unha vez por todas se acorde que os concellos somos a primeira institución que está máis cerca dos ciudadanos. Por lo tanto, conocemos día a día que sufren os nosos ciudadanos e para poder atendelos, os ayuntamientos, temos que ter a suficiente capacidade financiera e económica para levar a cabo as obras e
todos os traballos que isto implica para un municipio como Ribeira, que está perto dos 30.000 habitantes. Por lo tanto, señor Barral, a nós nos parece ben que se reclame, e como galego estou de acordo en que necesitamos, e todos conocemos que carecemos de unha financiación adecuada para a nosa comunidade e para os concellos, pero desde logo creemos que este non é o foro onde se debe tratar estas cousas. Isto hai que tratalo no Congreso dos Diputados, que ali hai, digo, de todos os partidos e de todas as ideologías, para darlle unha volta e unha reforma á Constitución, dado que a nosa Constitución acaba de cumplir xa 38 anos e, evidentemente, os problemas que había cando esta Constitución se aprobou no ano 78 non son os mesmos que os que abordamos hoxe en día, cunha economía globalizada e cunha competencia moi grande en todos os sitios. Por lo tanto, señor Barral, estamos de acordo en que Galicia non ten a suficiente aportación económica por parte do Estado, pero creemos que o asunto de concertos, prácticamente, este que lle está a falar, non cree nos privilegios de ningún territorio. O financiamento das autonomías ten que ser de acordo á realidade económica, social e política de cada territorio. E é verdad que neste momento estamos atravesando, temos un problema territorial, e senón, se miramos hacia Cataluña, pois vemos todos, un día así e outro tamén, todos os conflictos políticos que se nos están poñendo sobre a mesa como país, como conjunto de país, como Estado. Porque o que usted di no artículo 2 da Constitución consta que somos, as comunidades históricas, podemos chamar nacionalidades ou nacións. No Estatuto de Cataluña, por exemplo, no preámbulo, ven a palabra nación e o Tribunal Constitucional non dixo nada, considerou unha correcta. Outra cousa é convertirse nun Estado. Mais nada, gracias. Gracias, señor García. Señora Pouso, Gracias, señor alcalde. Boas noites a todos e a todas. Ben, señor Pérez Barral, xa facía, despois da súa intervención, presentando a súa moción, uso da palabra ao señor alcalde no que lle explicaba a emenda de sustitución que se francesa por parte do grupo do Partido Popular. Ben, consideramos, e se explicaba aquí tamén por parte de outros concellos, que dada a situación que temos os concellos, as demandas que temos que atender eses concellos, entendemos que sería máis positivo de intentar acadar un acordo unánime neste salón de sesións no que fósemos todos a unha para conquerir máis financiamento para prestar servicios aos cidadáns. E en esa emenda pídese precisamente instar ao Goberno do Estado e a Xunta de Galicia que o financiamento das comunidades autónomas e outros entes territoriais non se faga en detrimento das legítimas demandas que a este respecto teñen os concellos á hora de poder cumprir as súas competencias. Entendemos que seguramente vostede esta moción ya enviando o seu partido, son mocións que están presentando en todos os concellos e sabemos perfectamente, bueno, pues que o Bloque Nacionalista Galego, como partido nacionalista que é, enarbola esa bandeira de modelo de financiación propio, pero creo que vostedes, e só temos debatido en máis ocasións en este salón de plenos, non están facendo as contas realmente como son. Non están facendo ben as contas e o nacionalismo, desde logo, ese amor á terra, ese amor que se pode sentir polos paisanos da terra, señor Barral, dende logo non se corresponde con estes plantexamentos que vostede presentou aquí, e non se corresponde porque con este plantexamento que vostede trae aquí, Galicia perdería cartos desas aportacións do Estado. E non estamos en momentos para perder cartos que nos están financiando os servicios públicos que prestamos. En esas contas que vostede fala de que dunha recaudación en Galicia de 11.000 millóns de euros non se desprende iso das contas oficiais, señor Barral. Por lo tanto, co plantexamento que vostede fai, saldríamos perdendo. E o que non queremos aquí en ningún momento é ocasionar ningún tipo de perda de servicios ou de perda de financiación para prestar servicios aos cidadáns de Galicia. E, por outra parte, tamén, dentro do noso grupo, o Partido Popular, nós estamos en que os cidadáns teñen dereito a recibir os servicios en calquera lugar do Estado que se atopen vivindo. Hai un principio de solidaridade que estamos
obligados, e tamén, por que non decirlo, dentro do Partido Popular, estamos mentalizados con esa cuestión de que todos os cidadáns dentro do Estado español pois deben de ter esa cobertura e garantizar esa prestación de servicios dos que se fala tamén en todo o noso ordenamento xurídico e na nosa Carta Magna, como é a Constitución. Fala vostede de crear unha axencia tributaria de Galicia, pero mire, Galicia ten unha axencia tributaria propia, creada dentro do ano 2013 e está funcionando ben. Por outra parte, temos unhas particularidades dentro do que é o territorio da nosa autonomía de envellecemento, de dispersión de poboación, e facía referencia a señora García Pose a ese envellecemento de poboación con todas esas persoas que están recibindo máis do Estado que do que están aportando en este momento, que seguramente saldríamos moi escaldados de ir a este modelo que vostedes propoñen. Nós non estamos por ocasionar divisións, nós non estamos por ocasionar separacións de territorios, nós estamos por un modelo xusto, por un modelo solidario e por un modelo no que se recoñezan a todos os cidadáns os mesmos dereitos. E para recoñecer ou para defender ese modelo no que creemos, eu creo que o primeiro sitio polo que temos que empezar é polo propio municipio no que estamos. E no municipio no que estamos, señor Pérez Barral, temos moitas demandas que atender. E é curioso porque non fai, no pleno anterior, non fai nada, fai escasamente un mes, traíamos nos aquí unha moción na que falábamos e reclamábamos, demandábamos o seu apoio para que en esas subvencións, nesa línea de subvencións da Diputación, que se mantivesen as mesmas cuantías que o ano pasado, porque vostedes nos viñan aquí vendendo que con ese POS que tiñan, o POS que tiñan este ano metido a ir recollendo toda a financiación, pero o certo é que cando nos pusemos a facer as sumas de todo o que habíamos tido o ano pasado e o que vostedes ofertaban en ese novedoso plan que tamén plantexaban vendendo inicialmente, resulta que as cifras non cadraban e salíanos máis de 200.000 euros menos que o ano pasado. E vostedes non apoiaban. Pois mire, nós defendemos no pleno anterior manter a mesma financiación, reclamábamos o seu apoio para que a Diputación nos mantivese a mesma financiación que o ano pasado. E en isto queremos que nos melloren a financiación, o que non queremos é, dende logo, facer ningún tipo de aventuras que, porque enarbolen os nacionalismos ese financiamento, sistema de financiamento propio, como vostedes din, resulta que queiran vender esa idea nacionalista, pero resulta que despois nos encontremos con que temos menos recursos económicos para seguir prestando aos cidadáns. Porque, a fin de contas, señor Barral, aquí o importante son as persoas. O importante é ser capaz de chegar a cubrir esas atencións que necesitamos tanto no ámbito da sanidade como na educación, como nos servicios sociales, como en infraestructuras, e un longo etcétera de servicios que hai que prestar. E, por tanto, tamén desde os concellos que cada vez temos máis demanda por parte dos cidadáns, sabemos que en ese campo dos servicios sociales estamos facendo un esforzo importantísimo para atender esa lei da dependencia que naceu originariamente do Parlamento español con unha aprobación apoiada pola maioría, moi boa lei, pero que naceu en origen mal, porque naceu sin financiación. E agora nos estamos vendo nos propios concellos con que con esas aportacións que temos que facer nos está restando os recursos propios, temos que estar buscando a nosa vida para dar cobertura a esa financiación dos servicios sociales. Por lo tanto, aventuras asustas, experimentos ningúns, señor Barral, e, dende logo, sensatez e, digamos, contacto ca realidade e pedir as cousas que realmente vamos a precisar. Esa lle digo, espero que vostedes apoyen a moción, a emenda a esta moción que lle presentamos. Moitas gracias. Gracias. Para rematar brevemente, señor Pérez Barral. Ben, grazas. Para empezar, recomendaríalles aos compañeros de corporación que lesen un libriño bastante xeitoso do economista Xosé Díaz, que se chama As contas que nos contan, onde se recolle moi ben como trata o sistema de financiamento español de pervertir a realidade da que antes falei, non? Vostedes falan de que Galiza non é capaz e perdería
financiamento. Certamente, se facemos as contas co sistema de financiamento actual, evidentemente que sí. Por qué? Porque, como ben dixen antes, o sistema de financiamento actual non se recolle a capacidade real fiscal de Galiza, senón que se recolle o 50% de moitos impostos e outros, como imposto de sociedades, nin se conta para este sistema de financiamento. E, polo tanto, se atendemos a ese sistema, as empresas en Galiza non pagan impostos. Habería que preguntar ás empresas se realmente isto é así ou non. Ou como, por exemplo, como ben dixen antes, se nos pagamos, se nos repercuten despois a nós o 50% do IBE ou do IRPF que pagamos. Non creo, verdade? Despois, tamén falaba a señora Herminia Couso de que os concellos temos que andarnos buscando a vida. Precisamente esta proposta é para que os concellos e a Xunta de Galiza non teña que andar buscándose a vida, senón que teña unha capacidade real de financiamento que poidan recadar aquí os impostos e despois distribuílos en función das necesidades que haxa. Ben sexa reindustrializar o noso país para crear postos de traballo, ben sexa mellorar o sistema de sanidade ou de educación, que actualmente sofre recortes por parte do Partido Popular as súas políticas, ou ali onde se crese máis necesario. Tamén se falaba de que das pensións, por exemplo, claro, o sistema actual de financiamento o que fai é, por exemplo, unha persoa emigrada que emigre de Galiza a calquera parte de España, pois traballa durante X anos ou X tempo, ou ao mellor ao largo da súa vida en calquera outra comunidade autónoma, pero cando regrese na súa xubilación a Galiza, a quen se lle computa esa pensión? Non se lle repercute á comunidade autónoma na que traballou, senón que se lle repercute a Galiza. E, polo tanto, claro, existe unha débeda irreal que está creando ese propio sistema perverso. Tamén dixen que o Estado sobre 11.000 millóns de euros e logo inviste 7.000. Polo tanto, hai esa débeda, esa dependencia da que falaba. E, por exemplo, cando mencionan de que Galiza perdería cartos, habería que preguntar por que as grandes industrias, aí temos máis de 5.000 empresas radicadas con sede noutros territorios fora de Galiza, que pois pasarían, con este sistema, pasarían a pagar impostos no noso país e, polo tanto, por exemplo, grandes empresas eléctricas, Inditex, que ten a súa sede fora, ou, por exemplo, a banca, pagarían impostos aquí e, polo tanto, estarían creando riqueza aquí. E tamén me gustaría mencionar como o sistema de financiamento, e vou rematando xa, pois, en base a imputacións que se fan no sistema económico, pois conta como con máis de 1.000 millóns de euros que en teoría financia e inviste en Galiza e que realmente non están sendo investidos aquí, como por exemplo os gastos repercutidos da Casa Real, dos 600.000 funcionarios e funcionarias que existen e que están traballando na capital do Estado, é que iso non repercute en Galiza, pero que sí se lle pasa no sistema de financiamento. E, polo tanto, vemos que é un sistema de financiamento lesivo e que para nós non nos beneficia, e que si beneficiaría un concerto económico propio, como xa teñen outros territorios, e como si defende o noso presidente cando vai para fora de Galiza. Mais nada, e grazas. Gracias. Eu non vou entrar nos números, porque o único que cree que os números do concerto son beneficiosos para Galicia é o seu partido. O resto, pois temos todos claro que Galicia recibe máis do que aporta, que tenen os xubilados, pero mire, eu non sei se é o tempo que pasei no Parlamento discutindo estes temas nos que, por certo, sempre chegamos a acordo unánime a hora de plantexar as demandas de Galicia. Ou ben é que estou tan enfrascado nos temas municipales e nas dificultades que temos pola financiación que temos nos concellos, que o único que estou preocupado non é pola Xunta de Galicia, que se arreglen a través de, como dixo o señor Chouza, dos diputados, que seguramente sabrán defender o de todos, entre os que somos nosos representantes aquí, pero nós somos os representantes dos ciudadanos de Ribeira. E os que durante moitos anos son os grandes olvidados da financiación do Estado son os concellos. E, polo tanto, nosa emenda, que era
un pouco sinxela, como di o señor Chouza, incluso, se queren, pode entenderse como un canto ao sol, é simplemente un canto a decir, oiga, cando empecen a repartir os cartos, acórdense dos problemas dos veciños, os que mollan os pés para chegar á casa, os que non teñen alcantarillado, os que teñen desas demandas que durante anos non somos capaces de cumplir porque temos unha financiación que non se modificou en toda a etapa constitucional. E seguimos dependendo prácticamente, modificou sustancialmente, quero dicir, e seguimos dependendo pois das bondades do Estado, cando somos os que estamos moitas veces a cumplir con pois funcións que non son as nosas. E non vou a decir as que todos conocen, arranxar colegios, conserjes nos colegios, etcétera, etcétera. Por lo tanto, ese é o noso canto, o decir, oiga, cando repartan os cartos, non empecen a repartir todos por aí entre as comunidades e acórdense dos concellos, porque igual ese pacto do Estado ten que estar o Estado, ten que estar os concellos e ten que estar as comunidades a hora de repartir, porque os cartos só hai un, é ver realmente se hoxe en día as comunidades autónomas non están levando demasiado do que é o presupuesto do Estado en detrimento de outras administracións que poden ser o propio Estado e sobre todo os concellos. Ese é o noso canto. Por iso vamos a solicitar, pois, como cumple o reglamento, que se vote esta emenda de sustitución e posteriormente, se non acada a maioría, pois, lógicamente, temos que votar a emenda do señor Pérez Barral. Por lo tanto, votos a favor da emenda de sustitución. Son votos en contra, abstencións. Entonces, hai 13 votos a favor da emenda de sustitución, 3 abstencións, 4 en contra, e queda aprobada e, por lo tanto, se pasa ao seguinte punto. O seguinte punto é unha proposición do señor Vilas, interesando redes de saneamento no camiño vecinal denominado Camiño da Ladeira, sito en Pedra do Pino, na parroquia de Coruña. Ten a palabra, señor Vilas. Muchas gracias, señor alcalde. Vou pasar a exposición de motivos. O camiño veciñal denominado Camiño da Ladeira, situado no lugar de Pedra do Pino, na parroquia de Corrobedo, carece na actualidade do servicio de saneamento. O benestar da poboación depende da satisfacción das súas necesidades básicas, tanto en términos económicos, sociais como ambientais. O Concello ten a obriga de xestionar os recursos económicos do municipio, o único objetivo de dotar dos servicios competenciais a aqueles veciños e barrios que carecen deles. Atender a aqueles que demanden estes servicios básicos, como é o caso que nos compete. A falta de servicios de saneamento básico nos municipios compromete diferentes actividades, entre elas tamén a turística. Tendo en conta que o Concello de Ribeira está declarado municipio turístico galego, é necesario implementar políticas e tecnoloxías no saneamento básico, resultando primordial na planificación urbana e rural, para garantizar a sustentabilidade da actividade turística no noso territorio. A través do Vicente Pexón resolvese a dotación dos servicios urbanos. Por todo o exposto anteriormente, o Grupo Municipal do PSDG-PSOE solicita ao Pleno da Corporación do Concello de Ribeira a adopción do seguinte acordo, que se aprobe a realización do proxecto e a posterior construción da rede de saneamento de condución por gravidade, aproveitando a pendiente natural do camiño desde a Rúa Buenos Aires hasta o entronque das Rúas Delicias, recollendo as augas residuais domésticas e ou pluviais, prevendo tamén as acometidas ás vivendas con arquetas sifónicas e a reposición do pavimento asfáltico. Moitas gracias. Gracias, señor Vilas. Grupos que deseen intervir. Sí, señor, non pode ter. Gracias, señor alcalde. Boas noites a todos. Nós, o Grupo Municipal de IPDR, vamos a apoiar isto en favor dos vecinos, porque son os que máis o necesitan, e non pensado solamente nos turistas. Gracias, señor Chouza. Sí, muchas gracias. Estamos totalmente de acuerdo con el tema de la moción, lo que pasa es que, como siempre, estamos con las formas. A mí me gustaría que se añadiría en lo que solicitan mis compañeros del PSOE, que se solicite de informe pertinente y una vez conocido el mismo se proceda a dotar una partida presupuestaria para la ejecución del mismo de acuerdo con dicho informe. Es que yo creo que esta es la única manera de no traer siempre mociones y además aprovechando de que el señor alcalde nos va a llamar cualquier día para negociar los presupuestos. Pues cada uno que lleve cada cosa y esto nos evitamos todos estos tipos de plenos.
No sé si es correcto decirlo, pero yo lo digo. Gracias, señor Vázquez Tomás. Gracias, señor alcalde. Bueno, pois coincidimos cos compañeiros de corporación do Partido Socialista Obrero Español en que este é un servizo básico, o saneamento, e nós sempre apoiamos e creemos que teñen ou deben de ter prioridade os servizos básicos, en este caso o saneamento para esta xente que vive na zona da Ladeira. O que ocorre, señor alcalde, que creo que este era unha especie de acordo que tiñamos máis ou menos todos os grupos de apostar por aquelas cousas que son fundamentais, básicas para os veciños. E creo incluso que nestes próximos orzamentos, polo que usted ten comentado, iba unha partida para este servizo, incluso ampliado un pouco máis do que di aquí o señor Vilas. De calquer maneira, se vostede aclara eso, perfecto. De calquer maneira, o Grupo Municipal do Bloque Nacionalista vai a votar a favor do saneamento porque consideramos que é unha cousa imprescindible. Gracias. Vamos a ver, antes de que interveña o señor Freire. Está aprobado unha obra que é, no parque, se non me equivoco, do ano 2016, que é na avenida Buenos Aires, un entronque de un maior número de casas. O que eu lle decía a vostedes é que, primeiro, o proxecto está sin facer, por lo tanto, non sabemos se hai pedra, se non hai pedra, se vai a 12.000 euros ou a 120.000. Tampouco sabemos se nos vai a dar permiso, pois, en este caso, está en zona de influencia do Parque Natural, supoño que non habrá problema, pero tampouco está definido. E despois, o que eu lle decía tamén é que a proposta do señor Vilas entendíamos que non era máis ventaxosa técnicamente, porque por donde el propone, pues deixaría todas as casas do outro lado sin ese servicio, ¿no? Entonces, os servicios técnicos aconsellan un lugar diferente por gravedade. En definitiva, é o que pretende o Grupo Socialista, como todos os grupos, que é donde hai un problema de saneamento ir solucionando. Entonces, esa era por aclarar a súa pregunta. Señor Freire, ten unha palabra. Moitas gracias. Non quero deixar pasar a oportunidade de felicitar tamén a gente de 0026 e desearlle éxito na súa labor, porque non lle vai a ser moi fácil, posto que ten que sustituir ni máis ni menos coa gente de 007. Penso que a axuda de todos non vai a haber problema. Bueno, señor Vilas, antes de nada decirlle que estamos de acordo con vostede no que di na súa exposición de motivos en referencia á obvia obrigación do Concello de satisfacer as necesidades básicas da poboación. A rede de saneamento de Corrobedo, aínda faltando algunha zona por conectar ou mellorar, creo que é das máis completas do Concello. Na anterior legislatura conectáronse e renováronse infinidade de vivendas que carecían deste servicio tan básico. Pero para destacar algunha destas obras, poñereille só un exemplo das diversas actuacións neste ámbito. No lugar de Teira, levouse a cabo unha obra moi importante na que se instalaron tobaxes desta última casa ata a ligazón na estrada xeral e conectando a canalización cara á edar de Corrobedo, poñendo ademais un bombeo para salvar os desniveles do terreno. Fíxose esta obra de importancia porque Teira, como sabe, é un lugar de Corrobedo, non é un barrio, é un lugar que está moi apartado, pero que non tiña ninguna clase destes servicios, por eso se priorizou no seu momento facer esa obra, que xa está feita a día de hoxe. A solicitude do proxecto do tramo que vostede solicita, penso, como lle dixo o alcalde, que está incompleto, pois non inclúe máis que a 2 veciños, tal como está no debujiño que temos nós no plano. Explicarei. Nesta zona, como xa dixo o alcalde, xa ten proxectado o Concello e aprobado no PAI 2016, Plan de Aforro e Investimento, un reforzo da rede de pluviales e ampliación de saneamento na Rúa de Buenos Aires. Con esta obra solucionase unha parte da carencia dos veciños en esa zona. Pero ainda quedan por conectar á rede varias casas, máis de 2. Na miña anterior etapa como concelleiro falara con varios dos veciños afectados, co alcalde e coa enxeñera para efectuar a obra que demandan os veciños. Niso estábamos e niso estamos. Por tanto, faremos unha emenda que millora notablemente a súa moción, tanto para os vecinos como para o Concello. E creo que, ademais, pode contar coa súa aprobación. E voulle pasar un papeliño para que vexa como podería ir a tubería.
tamén lle paso outro aquí a que vayan mirando. En vez de ir por o lado que usted propón, nós poñeríamos, como propoñen os técnicos, propoñemos esa emenda proyectar o tramo principal de tubaxe na pista de Zahorra que vai dar á Rúa de Bos Aires. É un tramo da pista que está por riba das que están señaladas no círculo. Aí hai unha pendiente máis que suficiente. Aí nesa pista, ademais, hai 3 casas que xa están ao lado, aparte outras 2 máis que están un pouco máis apartadas, as cuales xa se conocerían e son os que máis demandaban ese servicio, non? Polo tanto, quedarían máis casas conectadas e o coste da obra sería similar. Esas 2 casas, as que están incluídas dentro dese círculo, poñeríaselle un tramo de tubería, que é máis corto, e que tamén estarían servidas, posto que se conectaría a rede das Delicias. O sea, nós o que propoñemos é facer o proxecto para a instalación desas tuberías. O compromiso de facer esta obra tan pronto sexa posible. Agora, a realidade é que temos como prioridade esta obra que fixo antes referencia ao alcalde, que é a do PAI, que é da Rúa de Buenos Aires, que vai a solucionar 2 problemas importantes, unha é a do saneamiento e outra é a das pluviales, posto que axuda a canalizar as aguas pluviales e así evitar as inundacións que se fan sempre que se forman na avenida de Buenos Aires. E despois outra obra tamén moi importante que está aprobada, pero que ainda non se empezou a contratación por os trámites que hai e as empresas que se presentaron, que supoño que é do POS, non sei se é do POS, porque eu non estaba, pero penso que é do POS da Diputación do ano pasado tamén, que é a Rúa das Delicias. Nesa rúa, que é a máis larga do pueblo, é a salida do pueblo, vanse a facer todas as conexións e vanse a poñer a rede de saneamiento nova. Co cal, nesa obra, é aínda máis importante que as demais, porque de paso que se fai iso, vanse a eliminar 2 colectores que neste momento están vertendo nesas playas. Así que, polo tanto, eu só lle pido que teña en conta esta millora, que non é máis que esta emenda, non é máis que unha millora, e facermos o proxecto, e nada máis. Moitas gracias. Gracias. Señor Vilas, Bueno, pois moitas gracias pola exposición do compañeiro Freire. Bueno, para o meu entender, son 5 solares os que resultan afectados e son 4 viviendas tamén as que están neste camiño. Sobre a emenda que me presenta, eu añadiría sobre ese mismo camiño cara ao oeste 20 metros máis para arriba para coller a parcela 1651 e a 1721 para recollelas suficientemente. E creo que falta aquí tamén un tramo de saneamento pola Rúa de Delicias, que sería sobre uns 30 metros onde está a urbanización. Sin máis, creo que acepto a emenda. Gracias. Simplemente unha cousa que eu teño que advertir. É que vostede fala de proxecto e posterior construcción. O proxecto vamos a facer e despois decidirá o pleno, porque senón eu como alcalde que vou a pedir é coma. Sempre que cheguen os ingresos corrientes e se non lle den autorización ao alcalde para pedir o crédito oportuno. Eu empeño menos que sea polos veciños, pero claro, que só se pidan obras cando non sabemos os ingresos que temos, porque as obras, a prioridade moitas veces, se fora solo en necesidades, creo que poderíamos estar de acordo, pero moitas veces unha obra pode ou ten que esperar pola cuantía da mesma. Entonces non é, decir, é necesidade máis posibilidade, o que fai que unha obra se poda incluir. Eu digo claramente porque despois van a decir que incumplo acordos plenarios. E así vai a ser se non chegan os cartos. En esta, en calquera outra que se pidan sobre cartos. Sendo así, pues pasamos a votarla con eso, que basicamente o que ven a decir é que os servicios técnicos pagan o proxecto por donde máis casas, coño. Que é onde se deben meter os técnicos e quitar, non. Que se haga un informe e que se haga un informe previo, non? Non, que o proxecto temos técnicos municipales que van a facer. En función de eso, ustedes conocen o proxecto e cando teñamos a posibilidade, o POS, o que veña,
incluiremoslo ou non se consideran ustedes que é prioritaria, porque igual con 120.000 euros ainda temos outras zonas onde collemos moitas máis casas. Iso é o que fai que unha vaya por diante da outra. Parece que eu dou orden aos servicios técnicos de que pagan o proxecto e tan pronto este feito doulle conta aos señores concelleiros. Entonces, Me parece oportuno. con esa engádega pasamos a votar. Os votos a favor da... Sí, exactamente. Pois, unanimidade, gracias aos presentes. A seguinte é unha proposición da señora García Pose interesando melloras en Bretal Olveira, que neste momento, bueno, están feitas. Non sei se... No, vamos a ver, señor alcalde. A mí só me fai falta unha promesa do alcalde, porque é que lle tengo que pedir a responsabilidade. Eu xa sei que ao día seguinte ou 2 días despois empezaron ca obra. Bueno, igual. A obra, eu cando quitei as fotos non estaba mal feita, e despois amañouse. Pero sigue habendo un cachiño con unha de fluviales que non recolle como recollía antes da mañá desa pista. A información que teño eu é que esa lle toca amañar ao Concello. Entón, se usted me dá a palabra de que vai amañar ao Concello, isto queda retirado e eu quero que se faga. Pero a súa palabra. Vale. Usted conoce a Eu señora Pereira? Eu sí, O cachiño que é, a zona, evidentemente. Falta de fluviales, que non a maior. Sí, pero cuando usted presentó la moción, la obra no estaba finalizada, Claro, la obra se finaliza ahora. Que ahora surge un manantial, que es del que usted habla, en una casa privada y sí se canalizó, pues también. Pero los problemas privados, usted le carga los privados, no por ellos. Y aparte, yo no sé a cuál se refiere ahora qué trocito es. Vamos a ver, hai un trozo que baja agua que vai do Camiño de Castelo. Antes había unha rejilla, non sei como se dirá gallego, xa as pasei canutas para escribir a moción, que recollía as aguas que pasaba esa reixa ao final do lei. Pero bueno, recollía son las habituales de este proyecto, pero si hay algún inconveniente y no recoge lo suficiente, pues se verificarían todo caso, los problemas que hubiera. señora García Pose, en todo caso, se é unha pequena obra menor, non hai problema. É facelas máis grande e crear un pouco de inclinación para que está agua. Correcto, nas que hai. Pois non hai problema. Así se facerá. Entonces, a siguiente proposición é presentada polo señor Vázquez Covas, interesando a realización dunha avaliación polo arquitecto municipal do Estado Xeral de Conservación do Centro Social de Oleiros. Ten a palabra, señor Vázquez Covas. Gracias, señor alcalde. Bueno, pois o Centro Social de Oleiros consta de 2 volúmenes nunha soa planta. Cada un destes volúmenes ten finalidades distintas. Un deles foi realizado para albergar despachos para asociacións e espazos convencionais, como poden ser a cafetería, os baños, mentras que o outro é unha sala de usos múltiples, que é un espacio moito máis flexible e que é divisível, con tabiques móviles, que poden ademais abrirse ao exterior para realizar actividades integrándose na plaza, que é unha plaza, como vostedes saben, de casi 1000 metros cuadrados. Bueno, pois na actualidade, vostedes saben que este foi un proxecto da Ribeira Atlántica moi celebrado. Bueno, pois na actualidade, pasados xa uns anos, que é cando a veces se daban conta das cousas de maneira mellor, observase pois que hai carencias que compre solucionar para poder cumprir axeitadamente coa súa finalidade, que é a dun centro social activo. Entre estas carencias, pois ocorre, por exemplo, que a luz que ten é unha luz indirecta, que é insuficiente e que non chega para realizar moitas actividades. Hai unha carencia tamén de mobiliario, de mesas, de cadeiras, de papeleiras, e algunha dependencia, como é o baño, pois está utilizado para cousas que non son a función para que foron feitas, como pode ser un almacén de utensilios de limpeza, etc. Non hai colectores de lixo, nin hai felpudos, o que está causando parece unha cousa así un pouco menor, non hai felpudos, claro, pero é que como a plaza de terra está se rayando todo o chan, todo o chan de madeira, e é unha pena, non? Que parece tamén unha cousa así un pouco estrana, pois non teñen vidros, teñen o que aquí chamamos sempre a contra. Entón, segundo onde veña o vento e a chuvia, pois permite a entrada de auga en algunhas dependencias. E tamén temos que a plaza exterior
que é un espacio magnífico, pois, cando chove, acumúlase auga, enlámase, non drena ben, e, bueno, e depois tamén, teño tamén que salientar, que xa poño aquí, pois que o centro carece de vixiancia. Bueno, pois, vostedes saben como a min, porque nós fomos a visitalo, acórdome que fomos toda a corporación, o señor arquitecto, é que estamos a falar dun edificio que foi galardoado co primeiro premio do Colexio Oficial de Arquitectos de Galicia, na modalidade de mellor equipamento público 2014-2015, e que tamén que foi seleccionado para os premios FAD 2015. E eu digo aquí é que, como non pode ser de outra maneira, as intervencións que se fagan, as que se fagan nese edificio, pois que deberán respetar o diseño original. Porque nunha observación que fixen, pois cheguei á conclusión de que moitos dos problemas que hai é de deficiente mantenimento ou de ausencia de mantenimento. Bueno, pois por todo eso, o Grupo Municipal do Bloque Nacionalista Galego de Ribeira solicita deste pleno que se adopte os seguintes acordos. Que o arquitecto municipal e os servizos técnicos do Concello fagan unha avaliación xeral do estado actual do edificio, así como das deficiencias enumeradas nesta proposición. E segundo, que dita avaliación inclúa as medidas correctoras que son necesarias para subsanalas. Mais nada, gracias. Gracias, señor Vázquez Toba. Señora García Forsi. Moitas gracias. Nada. El señor Casais, tenga palabra. Sí. Sí, buenas noches. Tuve ocasión de comprobar las instalaciones, invitado por los vecinos, y me gustaría que se revisara todo el proyecto, por si acaso igual no se cumplió pues lo que está estipulado, porque ahí no hay señalización de salidas, de emergencia, no hay iluminación. Incluso los pasos de unos despachos a otros, yo no sé si cumplen al 100% la normativa de giro de sillas. Entonces me gustaría que se hiciera una revisión completa a todo el proyecto, porque veo muchas carencias en esa construcción. Gracias, señora García José. Moitas gracias. Nada, señor alcalde, nos parece que o máis normal e sensato é que o arquitecto municipal e os servicios técnicos do Concello fagan unha avaliación comparando co proxecto, e cando nos digan as carencias que teñen, pois o mellor tamén hai que pedir responsabilidades a quen as cometeu, e ao mellor non é unha cuestión da administración. Entonces, vamos a apoiarla porque o que nos interese é cal é o informe que vai a facer o arquitecto municipal. Gracias, señor Choco. Sí, muchas gracias. Bueno, nuestro grupo municipal evidentemente va a votar a favor, pero sí que me gustaría hacer una serie de matizaciones, pero que no lo tomen a mal, sino simplemente es por ampliar lo que ellos vieron. Hemos visitado el edificio, nos hemos reunido con la Asociación de Vecinos, que también nos ha trasladado sus demandas, las cuales presentaremos en el pleno del próximo mes si no llegamos a un acuerdo con el resto de grupos para presentar una moción conjunta. En nuestra visita hemos detectado que los tabiques móviles que permiten la integración con la plaza no lo son. Finalmente no se hicieron así. No solo es deficiente la luz interior, sino que la plaza es escasa o nula, por lo que habría que colocar algún punto de luz. Sí es cierto que dicho edificio carece de vigilancia y por ello entendemos que habría que proveer de una alarma en dicho edificio. De hecho, hay cámaras, pero no están operativas. Y además, según se puede observar en estas fotografías que tengo yo aquí, que se las daré ahora al señor alcalde, el estado exterior está muy deteriorado, ya con óxido en algunas partes del edificio, ya que hago una puntualización. Igual el arquitecto pretendía por el óxido adaptarlo al ambiente o adaptarlo a... porque los artistas, pues bueno, yo como de arquitectura no entiendo, igual es por eso. Pero si no, aquí se puede ver perfectamente que el óxido es, pero vamos, o sea, una verdadera pasada, con perdón. Además, según se puede observar, por lo anteriormente expuesto, solicitamos que se modifique el acuerdo número 1 y que en él se incluya, una vez hecha la evaluación general, se proceda a la valoración de las reparaciones correspondientes de acuerdo con el mismo y se dote una partida presupuestaria en los presupuestos que se van a aprobar este año para su realización y que dichas obras estén finalizadas lo antes posible y siempre antes de finalizar el presente año. Los vecinos de Lorio se merecen tener una casa de cultura en perfecto estado y más todavía conociendo el coste tan elevado de dicho edificio. No se trata solo de hacer obras, sino también de mantenerlas en perfecto estado. Muchas gracias. Gracias, señor Vilas. Gracias, señor alcalde.
Desde o Grupo Socialista imos a votar a favor desta petición, xa que somos tamén coñecedores das deficiencias sinaladas na exposición de motivos e tamén das demandas da Asociación de Veciños Dolmen de Oleiros que queren dinamizar a parroquia. Moitas gracias. Gracias, señora Pouso. Gracias, señor alcalde. Ben, congratulámonos da preocupación que mostran os distintos voceiros dos grupos polo estado das instalacións do Centro Social de Oleiros. Pero, mire, piden vostedes aquí que se faga un informe polo arquitecto municipal. Non sei que fixamos o informe do estado de todos os centros que temos culturales, municipales, comunitarios, no municipio de Ribeira, que son municipais, me estou referindo. Estamos falando que temos 7 centros, en Aguiño temos 2, en Castiñeiras temos 1, en Carreira, Corrubedo, Oleiros e Artes. Ben, son distintos centros que todos presentan unhas necesidades de conservación e mantenimento. Centrándonos un pouco máis no de Oleiros, que é un centro de reciente construcción, fai vostede, señor Vázquez Cova, referencia aquí a unha serie de incidencias que sí nos constan ao goberno municipal, como é o tema da iluminación insuficiente que teñen os, digamos, as dependencias que están non dos edificios, non no que alberga o salón de actos, sino no outro edificio, e se vostede estivo ali dentro, pudo ver que o diseño das lámparas, pois, é un diseño, digamos, que simula, vai de acordo con esa construcción. Non se ría, porque a verdade é que as lámparas non se trata de colgar unha bombilla calquera, a alguén non lle podemos poñer unha bombilla calquera. De feito, estiven co arquitecto co que diseñou precisamente o edificio e diseñou todo o equipamento do mesmo e lle dixen, por favor, manda o diseño da lámpara que temos que poñer aquí, pero o que teño é que darlle solución aos veciños que veñen aquí ás actividades, ás clases de memoria, é que non poden facelo con velas, hai que darlle luz, eso está claro. Mire, en canto ao problema, realmente o da luz sí que xa estou faralles gracia, pero sí que lle estou dicindo a realidade tal cual é, e é verdade, que estou en un arquitecto e digo, aquí necesitamos incrementar a iluminación, e polo tanto, por favor, pois pásanos ao Concello, pois, eso, que tipo de iluminación poñemos, porque non é cuestión ali, salvo que lle poñamos plesos encima da mesa, e eu creo que de verdade que eso, pois, que non procede. Mire, falla vostede que hai carencias en mobiliario. Mire, cando os centros se poñen en marcha, ese centro dotouse de mobiliario, pero evidentemente todavía falta mobiliario porque tampouco non está a pleno rendimento. Ahora, é un centro que está facendo unha función moi importante, porque aí están desenvolvendo actividades que se organizan tanto dentro do Concello, tanto pola área de servicios sociales como pola área de deportes, como tamén hai actividades que se realizan dentro da propia asociación de veciños e é, bueno, pues, un centro que está actuando de dinamizador, de punto de encontro con esas actividades que se están desenvolvendo. Cando en Oleiros non dispoñíamos de nada disso. Que hai cousas que mellorar, que hai carencias que hai que subsanar, por suposto. Pero miren, vostedes teñen tamén responsabilidades de goberno neste Concello e sabemos que non podemos asumir completamente todo o que nos quixéramos. Se puderamos asumir todo tal e como vostedes plantean en distintas mocións neste salón de plenos, vamos, é que estaríamos encantados, pero a realidade é que é ben distinta. Aquí a cera non hai máis cera que a que arde. Fala vostede de temas menores, de felpudo, de papeleiras. Eso, señor Covas, decirlle que non hai problema para poñer esas, digamos, que eses materiais, non? En canto á praza exterior, ben, na praza exterior sabemos que temos un problema, a raíz de que aí, bueno, pois se instalou no exterior a carpa da festa, despois de poñernos en contacto co arquitecto e co director da obra, vimos que ali se acumulaba agua, que embalsaba agua, que aquilo non drenaba cando, bueno, pois parece ser que ese material que puseron, que si drena e que ten por debaixo unha rexilla, pero, mira, o arquitecto dirá o que queira, pero o que vexo é que cando chove ali forma pozas.
arreglouse e sigue formando pozas, co cual eu creo que aí o que van a ter que plantear, non sei, se queren respetar o diseño do entorno, que vai moi acorde ca obra, pero terán que buscar unha solución os técnicos para eliminar esas balsas de agua que se forman ali, porque o certo é que a semana pasada, cos días de chuvia que tuvemos, aquelo, a verdade é que a cantidad de agua acumulada era bastante, e iso é porque é evidente que ese pavimento que lle botaron aí, pois non está drenando, non está funcionando como debería funcionar. En canto ao tema das ventanas, bueno, pois, que quer que lle diga, señor Vázquez? A mí tamén me choca que en Galicia teñamos un edificio sin ventanas, moitísimo, porque sabemos que aquí chove, aquí fai vento, e entonces, bueno, pois temos os inconvenientes, pero o arquitecto creo que eso, sabe que o edificio era para Galicia, ¿no? Co cual, as contras están moi bonitas, e coordinan moi ben con ese diseño novedoso, pero, bueno, a medida que vamos vendo, pois vamos tendo problemas. Pois terá que ser o señor arquitecto, porque non vamos a ir do Concello e cascarle ali unha ventana calquera de PVC ou de aluminio, porque eu creo que non procede. Haberá que respetar ese edificio e buscarle unha solución de acorde co diseño que ten, porque estamos falando dun edificio singular, que temos que sentirnos orgullosos de que é un edificio que está para unha serie de premios que foi nomeado e, polo tanto, pode ser un edificio que sirva de punto incluso de atracción a nivel arquitectónico. De feito, teñen vido estudiantes e arquitectos a visitar o edificio. A mí mesmo me teñen querido, se lles podía ir a abrir, que querían visitar o edificio. E eu estou encantada, verdad, que o edificio que sirva de punto de encontro para os veciños de Oleiros e que sirva tamén para que os veciños de outras localidades poidan vir ali e que sirva de punto de interés tamén arquitectónico, como non, orgullosísima, de que aparte de que teñamos pois ese monumento da época da prehistoria como o do Almendaseitos, que teñamos tamén un edificio singular na parroquia de Oleiros. Señor Covas, dicirlle que estamos, como lle dixen, traballando no tema, estamos intentando solucionar as carencias tanto deste centro como dos outros centros que lle temos aquí o informe, señor Covas, que cando queira o ten a súa disposición para que o consulte, donde se contemplan as carencias que detectamos por parte do equipo de goberno en todos os edificios que temos no municipio de Ribeira asociados co área comunitaria e cultural. Moitas gracias. Gracias, señor Vázquez. Todos están falando. Gracias, señor alcalde. Bueno, pois, efectivamente, eu estou aquí mirando, teño aquí unha documentación, dicir que este ano foi proposto pola página web Archidaily, que é un portal web que é especializado na arquitectura, que é das máis importantes do mundo, que ten unhas visitas diarias de 500.000 visitas ao día, esa página web. Pois este é un dos edificios proposto para que sea declarado obra do ano 2017. Quero dicir que eu reconhezo que isto é un valor, que é unha cousa que é boa para Oleiros. Que é o que ocorre? Home, os servicios, e temos tamén que procurar un pouco a funcionalidade dos edificios. Por iso eu, que non son do gremio, pois non me atrevo a dicir hai que facer isto, hai que facer o outro. E digo que xa que se faga unha avaliación polo señor arquitecto municipal, que agora temos arquitecto municipal, en aras a que el, que é unha persona con conhecementos, poida buscar a solución que sea máis acaídas. Eu non vou dicir que se coloque ventanas de PVC ni ventanas de aluminio, pero a mellor esa conta con un cristal simplemente xa vale, se ten o visto bo do equipo arquitecto do señor Seoane, que é o que fixo. As lámparas, pois, efectivamente, o señor arquitecto pode facer outro diseño, onde se pode poñer unha lampa con un poquinho máis de potencia, porque aquilo parece, ao mellor para un baile está moi ben, para agarrar ou non, pero para facer ali lectura e tal, pois... Mirando para abajo, non para arriba. Pois non vale. Claro, a ver, parece que todos estamos de acordo en que, home, temos que facer algo para que cumpla mellor que a súa función. Mas vale, pois, se lles parece ben estes puntos, pois votamos todos a favor e xa está. Vostede ten aí un informe que o arquitecto o mire, que mire a ver como podemos facer para que isto se
ao mellor entre arquitectos falando, pois poñense mellor de acordo e buscan unha solución mellor. Porque nós o que queremos é que porque realmente, miren, é que realmente o que quero eu, que tamén falei cos veciños, e creo que o que queremos todos, polo que teño aquí escoitado, é que ese centro este plenamente operativo, que xa está operativo, xa sei que cumpre unha función, pero que este nas mellores condicións, que ahora mismo pois non está, lamentablemente. Entonces, para eso, pois, incluso tamén ven a este pleno unha solicitude que lle facemos ao señor alcalde e ao pleno da Corporación Municipal para que se lle ceda un despacho á Asociación de Veciños, que é unha asociación que quere traballar ali, porque, como lles lín aquí ao principio, unha parte do centro é para despacho de asociacións. Por eso ven. É a finalidade. Eu non veño aquí a criticar ni nada, porque eu tamén me sinto orgulloso dese edificio, de que levan os premios e todo eso. Pasa que hai que mellorar a funcionalidade. Entonces, claro, señor Chouza, vostede me pide que unha partida tal. Bueno, eu creo que despois do que falamos, que todos estamos de acordo en que temos que solucionalo, home, os orzamentos van vir, creo que o día 6, e non sei eu se estamos en tempo. Pero por mí non había problema ningún, Gracias, señor alcalde. Gracias, varias cousas. O proxecto non só foi supervisado polo propio director de obras, sino supervisado polos técnicos que fixeron toda a fiscalización de gastos dos proxectos de Ribeira Atlántica. Por lo tanto, tengo o visto bo. En canto ao proxecto de presupuestos, saben que ten unha partida, aparte do capítulo 2 de mantenimiento do Centro de Cultura, ten unha partida pois cercana aos 20.000 euros para o que son arranxos extraordinarios en casas de cultura, por cual os gastos dos que estamos a falar pois non vamos, deixarían ainda cartos para outros. Eu creo que todos estamos de acordo. Cando se analizou as posibilidades que había de facer un edificio ali, pois moita xente proponía facer outra retoral, pedra, piso, non sei que, e bueno, se lle poñíamos tamén unha campana, pois parecería a iglesia. Ao final, pois o que se optou foi por un edificio singular, da madeira ca parte de pedra que simula pois o que son os Orrios, nunha zona de Orrios. Parece que o que foi o diseño pois foi axeitado. Os premios así o din, bueno, o feito desa página web que, como ben sabe, está tendo, ademais, multitud de votos o que é esa infraestructura. E dito eso, de que non puxo a Oleiros no mapa, porque leva moitos anos no mapa e, ademais, moitos séculos de historia, pero sí, é verdade que, gracias a ese centro social, moita xente achegouse e tamén axudou a conocer Oleiros. Dito eso, é unha verdade como un templo que faltalle funcionalidade, é dicir, ten algunha serie de defectos. O da luz eu advertiño o primer día, díxome que non iba a ser para tanto, bueno, en fin, ten pouca luz, pero hai outros moitos, incluso que neste informe que lle decía que está feito, pois que se din. O mismo os veciños me comentaban que unha das portas con un simple pomo, pois se podía arranxar que non tiña nin pomo. Por lo tanto, eu o que lle propoñía é aprobar unha moción no sentido que realmente temos todos os grupos, que se arranxen os defectos e carencias que a día de hoxe ten o Centro Social de Oleiros, que eu creo que pretende todos os grupos. En primer lugar, o noso, que xa, como lle digo, o primeiro que fixo foi ver o análisis do que aquí hai, desas carencias, e de unha vez que podamos utilizar os presupostos, pois no que agora non podamos facer de primeira man, pois arranxalos tamén. En canto o que estou dicindo, esa mesma palabra ya digo aos veciños, por lo tanto non me costa volver a reiterar aquí. En canto ao uso do despacho, tamén reiterei unha palabra, que é que o primeiro que nos gustaría é intentar sacar
pois dentro de estes próximos 15 días o que é a posibilidade de que ali unha persona pudera atender o bar e, polo tanto, tuvera un horario de apertura e desde o momento que teñamos un horario de apertura, entrada e salida, que poden utilizar, evidentemente, ese despacho. Hasta ahora tampouco están tendo problemas, eu así yo comentaba, porque sei que o teñen a súa disposición. O que queremos é no momento que ali haya regular, porque hoxe en día, pois prácticamente, pois non sei se o único que non terá chaves é o Concello, porque o resto da parroquia, pois prácticamente hai máis chaves das desexables, porque no momento que non hai control, por facer unha copia é a cousa máis fácil do mundo. Por lo tanto, que haya que regular un uso adecuado tamén dese local, porque algún acto, ainda que pequeno, tamén ten que ver co vandalismo, e vamos a intentar este mes. Que non é así, pois entonces teremos que optar por unha autorización directa, porque o que non podemos é estar esperando a que os veciños non podan utilizar os locales. Dito eso, se lle parece... Como queda? Sí, señor. É o máis claro, máis que se arranxen os defectos e carencias que a día de hoxe ten o Centro Social de Oleiros para utilizar para os fines para os que foron creados. Dicen a palabra encima. Vamos a ver, es que yo he visto una serie de documentos, esta gente no viene ahora, sino que viene desde hace muchísimo tiempo, tiene unos escritos presentados ante la alcaldía y no se ha hecho nunca en ningún momento caso. Si lo traemos ahora es para intentar que se adquiera un compromiso, no simplemente que se diga si podemos hacerlo, hacemos. Estamos en época de presupuestos, incluya, primero, haga un informe, pero non lle estou dicindo que hai presupuestos no que é as partidas normales de o que son as reparacións dos centros xa o hai. Disculpe, pero esto, señor alcalde, no se arregla con 4 duros, ¿eh? Pero eu estou falando... Vea las fotografías, suelo totalmente deteriorado. Pero vamos a ver, señor Chouza. Abierto por dentro. Chouza, apague o micro. Vamos a ver, señor Chouza. Nós, a parte dos presupuestos, temos unha brigada. Temos 3 carpinteiros. Agora pedimos un obradoiro de carpintería. É dicir, os gastos que hai, mesmo desde poñer un felpudo a volver a facer eso, podes asumir o Concello. Eu non veño a decir nada que non lle dixera aos vecinos. Pues hágalo. Coño, vou non a facer cando pode, estou lle dicindo que teño que aprobar os presupuestos. O outro só teño as partidas de reparación, non teño as de inversión. Entendes? En canto á utilización do local, o que estamos intentando é regularizarlo de tal forma que sea utilizado de unha forma axeitada por todos os veciños, porque en estes momentos obradoiros temos o de memoria, o sea, de estimulación cognitiva, temos obradoiros de reforzos educativos, o de gimnasia terceira idade, os obradoiros de informática, e hasta onde eu sei tamén a Asociación de Veciños ven facendo actividades puntuais e obradoiros como de arte rural. Por lo tanto, o que temos é, tanto neste como el resto, de establecer unha mecánica común. E a mecánica é que quen ofrezca a maioría das actividades que queden que podan ser utilizados polos veciños. Pero a mellor forma, se me deixara o señor Montoro de contratar conserjes, pois igual metíamos un conserje. Como non podemos, o mellor é que este ali unha persona que poda sacar a través do lucro de un bar, de un bariño, pois ter un horario de apertura que nos evite ter gastos maiores. Se lle parece, vai así. Gracias, señor alcalde. Bueno, a verdade que me encanta que o señor Chouza defenda tamén as mocións do bloque. É unha maravilla porque ver a capacidade de influencia que temos. Gracias, señor Chouza. Bueno, pareceme tamén moi ben que hai cousas... Sí, hai cousas lógicas. Hai cousas que a mí se me escaparon, por exemplo, me parece unha aportación interesante que dixo o señor Asier das medidas de seguridade, señalizando as portas de emerxencia, todas esas cousas. E, bueno, sí, eu creo que estamos de acordo, basicamente. O que sí me gustaría dicirle, señor alcalde, é que si no plazo dun mes, por exemplo, non se acaba de salir a licitación ao bar, pois a esa asociación de veciños se lle ceda o local igual, porque eles se responsabilizarán, así adquirirán un compromiso de abrir, de pechar e de usalo, en fin, en condicións. Así será. Gracias. Entonces, lle parece que con ese texto pasamos a votar o que é a moción do bloque, que se arranxe os defectos e carencias que ten. Votos a favor? Pois unanimidade. Pasamos xa ao que é
Siguiente punto, dación de decretos da alcaldía, teñen todos vostedes conocimiento dos mismos, e mocións de urgencia, hai unha moción presentada por 20 concelleiros deste concello, que lle prego a señora García José, que foi a que a súa iniciativa, se lle parece a lea, pasamos directamente á votación. Vale. Fai uns anos, a Consellería de Sanidade dotou dunha farmacia a Oleiros. Considerou que era idóneo porque ali había un hospital, colexio para persoas con diversidade funcional e un aumento dunha población época estival e vacacional por existencia dun camping, etc. A área de influencia desta farmacia, ademais da parroquia de Oleiros, tamén afectaba a parte da parroquia de Olveira e eliminaba o aislamento social da parroquia de Oleiros. Esta farmacia estuvo operativa uns anos. A súa titular, por motivos persoais, solicitou outra na comunidade de Asturias, pechando a Doleiros por voluntade propia da titular e quedando, como din por aquí, en stand-by. Neste momento, a SGAFA, que é a Asociación Galega de Farmacéuticos, se non me equivoco, está intentando que as farmacias que xa foron no seu día autorizados e por motivos económicos ou personais dos titulares non foron abertas ou se pecharon que se volvan a reabrir, xa que é un servicio á comunidade que, se se considerou necesario no seu día, sigue vixente a súa necesidade. Os veciños de Oleiros e usuarios do hospital solicitan que se volva a abrir dita farmacia e por isto é polo que se lle pido pleno aprobo o seguinte acordo. Solicitar a Consellería de Sanidade inicie un expediente de apertura da farmacia de Oleiros, xa que siguen vixentes os argumentos e necesidades de cando se considerou necesario abrila e así se susanen as carencias. En comisión informativa foi aceptada por todos os grupos, faltando só un conselleiro que parece ser que carecía de información. Bueno, en primer lugar, pedir perdón porque ahora rebobinando para o pleno, acórdome que botei un exabruto, ainda que non é horario infantil, pois cando menos retiro o citado exabruto. Dito eso, pasamos logo á votación desta moción, votos a favor da mesma, pois tamén unanimidade, moitas gracias. Pasamos... Señor alcalde, me permite un segundinho de nada, xa que estamos en Oleiros sin salir de Oleiros. Home, pois aproveito aquí para recomendarle a toda a xente que está aquí e a xente que nos está escoitando por streaming pois que voten a favor do Centro de Oleiros na página web de arquitectura, para que sea nominado obra do ano 2017 tamén. Ahora acabe el traballo e diga www, que máis? Archidaily.com. Pois aí quedou. Entonces, como ya decía, pasamos a rogos e preguntas. A primeira do señor Vilas, que solicita que na rúa do Barreiro pois se recoloque na acera unha sinal de stop, que non sei se a día de hoxe está, porque foi por motivo de unha obra que estaban facendo ali. Se non está, en breve vai a estar. E a outra, di que se estudie a colocación de un prohibido aparcar en toda a marcha en dereita subindo, decirle que chegamos a un acordo para poder arranxar o que son todas as fincas que están en frente do polideportivo, onde se vai a ganar 200 aparcamientos. En función deso e do informe da policía local, se vemos que é pertinente a axuda ao tráfico, tamén se cortará o aparcamiento en ese lado. Sempre, como lle decía, co oportuno informe. E dúas do señor García, que por quen corresponda se poña en contacto ca empresa suministradora e se pagan as xestións oportunas para a línea eléctrica, ou ben cambiar os postes para onde non estorben, no lugar de Vilar. E, bueno, decirle que a xestión está feita, o que pasa que Fenosa, vamos, de ONG ten máis ben pouco, entonces o coste que ten é bastante alto, xa fixemos moitos cambios, iremos pouco a pouco, pois, sacando os que podamos. Hai outra do señor Vilas, que solicita que se arranxe unhas deficiencias que hai nunhas tablas da instalación polideportiva que teñen ali ao lado da tasca. Ali o mandaremos, fai pouco tamén se estuvo reparando outras deficiencias, pero bueno, este tipo de pistas, e ademais que teñen tanta utilización,
é normal que se deterioren e agradecemos ademais que cando así sea, como dixo vostede, non lo comunique. O señor Vázquez Covas, nada, eu creo que xa está respondido, que é o do despacho da Asociación de Veciños. O señor Pérez Barral, que di que a empresa propietaria do poste o Concello de Ribeira recoloque noutros plazamentos, estaba referindo a un poste que xa está sacado, que estaba xusto diante das novas aceras que fixemos ali no centro, bueno, en Leliadoura, indo cara a instalación de ámbar, xa está sacado ese poste. En este caso, de forma gratuita, por decirlo así, porque era de Telefónica. Bueno, a señora Almudena Basoco, que solicita que se tomen as medidas necesarias e se repoña a pavimentación sustituindo os adoquíns por outro de chan liso, de tal xeito que se poda facer uso do parque das instalacións en condicións idóneas. Aí o miraremos, porque a verdade é que cambiar ahora e sustituir ese pavimento, que ademais vai con todo o entorno, non parece lógico, que veremos se algún deses pavimentos ou adoquíns están mal colocados ou algo, e impiden, vamos, un normal tránsito e desarrollo ali. O señor Vilas que pide que se reparen unhas baldosas aí na rúa do campo da feira, que se coloque unha papelera. E tamén se lle dará orden á brigada para que o visite. Outra que é en Campo en Carreira, que hai un sumideiro de pluviales, eu pideu a señora Rosa García Porto que se mande limpar e que este en condicións esa reixa recollida de pluviales, xa tamén foi arranxado, e, polo tanto, bueno, hasta que se oture a seguinte de pluviales, pois aquí estaremos. A seguinte é unhas de señor Vilas, que eu non sei se facer unha, digamos, máis polo miúdo o que é a súa vamos, preguntas, porque fai unha serie de aseveracións e acaba dicindo que criterios de porcentaxe do temario se utilizan para configurar os test aos exámenes da proba de conocimiento para as policías locales, quienes son os funcionarios que fan a selección das preguntas, que medidas disciplinarias ou dinerarias se van a tomar por los erros e faltas detectados nas probas de conocimiento e toponimia. O señor Vilas fai unha serie de aseveracións, entre elas, pois que algún tipo de pregunta pois non eran moi acaídas, outras nas que se decía que podían ser capciosas, e por último, pois tamén decía que había algún tipo de pregunta en cuanto a toponimias que eran incorrectas. Aí decirlle que tamén houbera outra pregunta e rogo do Bloque Nacionalista Galego, porque en este examen só puderon ter o temario en castelán. Aí a orden que está dada é que todos os aspirantes teñen dereito a poder ter o examen nos dous idiomas oficiales de Galicia, e, polo tanto, ese erro pois non se volverá a producir. En canto ás preguntas do señor Vilas, en primer lugar, decir que, como ben saben, para empezar, non hai ningún político nos exámenes, o único que fai o señor alcalde é pois nomear o que é o tribunal, en este caso o tribunal é todo de funcionarios deste Concello e demais funcionarios que teñen relación co tema. As preguntas, por que ou como se seleccionan, si son, pois en este tipo de digamos, de probas que só hai 15 ou 16 temas, pois se fan de unha forma pois totalmente, digamos, aleatoria, non é como eses grandes exámenes que teñen 100 ou 120 tantos temas que vai por partes, e o cual o que un suele facer os tribunales é meter de todas as partes do examen. Aquí podelle tocar de unha porque os temas son moi poucos. Como se seleccionan as preguntas? Pois son elaboradas polos membros do tribunal, cada un deles fai unha serie de preguntas, e os técnicos que tamén interveñen e a secretaria do tribunal o que fai é si existen erros ou non en esas preguntas,
si se refiren a normas legais ou reglamentarias, si se atopen vixentes, é dicir, en definitiva, que non haya ninguna modificación legal que poda modificar a pregunta en cuestión. Feitas estas comprobacións, se suele facer xa elaborar o examen cas preguntas aportadas única e exclusivamente polos membros dese tribunal. Vale? Entón, vostedes fala dun expediente disciplinario. Eu dicirlle que hoxe recibín unha queixa da Xunta de Personal e Comité de Empresa precisamente pola forma en que vostede tratou este asunto, porque evidentemente consideraron que as súas frases ou palabras pois que faltaban un pouco ao que eran estes funcionarios, non? Porque, entre outras cousas, para facer ou abrir calquer tipo de sanción hai que abrir un expediente disciplinario e para iso hai que cometer unha falta disciplinaria. Entendo eu, ou non sei cal é, a falta disciplinaria a que se refiere o señor Vilas, porque fala dunha serie de preguntas, 7, 9, 12, 13, 14 e 30, que son precisamente, refírense a regulamentos, ordenanzas municipales, licenzas urbanísticas, venta ambulante, que ademais de que son efectivamente pertinentes, veñen recollidas en toda a normativa de desenvolvemento da lei de coordinación de policías locales. O tema 2 é o das ordenanzas e bandos municipales, o 3 a licencia municipal, o 5 a actividade da policía local como policía administrativa e, polo tanto, non exceden das competencias de o que son as policías locales. En canto a capciosas, vostede dedica unha serie de preguntas capciosas, pois se refieren a temas como a recepción infantil nun vehículo, como a referida a un homicidio imprudente ou referida ao horario do establecimiento de peche da hostelería. Por lo tanto, pois tamén son absolutamente pertinentes. E, por último, eu non sei se había ou non un erro ou varios erros no que son as toponimias, o que si está claro é que ningún dos que foron examinados puxo en conocimiento do tribunal esa circunstancia, porque senón o tribunal o que ten que facer, evidentemente, é mirar se existe ese erro, e se existe o erro, en todos os exámenes teñen preguntas suplentes, e, polo tanto, esas anulan, e o resto das preguntas, pois, son as que entrarían e as que verdadeiramente se someterían a evaluación. Por lo tanto, non foi así porque ningún dos que foron examinados fixo esa constancia ao tribunal. Eu, despois de ver o malestar que causou nos membros dese tribunal, señor Vilas, pois, si quer ou ter a ocasión de aclarar, de disculparse cando menos entre eles, eu creo que sería procedente, porque, evidentemente, os erros que podan ter, pois, ao final, son ni máis ni menos que funcionarios municipales nunha ingrata labor como é ter que examinar. Evidentemente, se ao final os cuestionamos dentro da casa, o que vou a ter é problemas para encontrar xente do noso concello que queira estar en un tribunal desas características. Terei non ir a buscar a outro concello no que igual non lean a prensa local de aquí. Entonces, creo, sinceramente, que podía aproveitar para aclarar esas palabras ou cando menos disculparse con ese personal, porque medidas disciplinarias cando non hai unha falta que o motive non vou a tomar, é evidente. Entonces, ainda falta, non? Ainda falta, pois dígame cales se llas vou saber, falta máis pasaron. Señor alcalde, unha cosa. Desde o bloque tamén nos gustaría recibir a contestación por escrito que demandamos sobre este tema. Correctamente, así será. Hai aquí unha que é de IPR e outra do BNG. E cales son? A de IPR é referida ás placas de que faltan en carreira. Pois serán respostas. O mesmo están de é que chegaron aquí, sí, vale. Antes de que pase o mes, esta colouseme, estaba por aquí. Dan respostas esas placas. E a do BNG é referente ao paso do río Artes. Do río Artes, antes. Arles. Arles, bueno,
Artes ou Sanchanás. Sanchanás millor. Pois xa está. Que era que se había un compromiso, señor alcalde, de repoñer os pasos no Muño de Correa e todo isto, é que, claro, vanse a acercar as labores de agrícolas e a xente quere pasar as leiras. Será, espero que non sei se plantarán o millo por aí. Bueno, non sei, pero Por lo menos que teñan a posibilidade. si queren que teñan a posibilidade de facelo, están no seu dereito. Teñen que falar con Vilas. Bueno, pois non habendo máis asuntos que tratar, levantamos a sesión.